Hola a todos, buenos días, soy Nuria Espasandín y quero daros a benvida ao meu novo canal. Este canal estará íntegramente en galego e utilizareino para dar opinións persoais. Digo novo porque por aquí atravesando teredes o meu outro canal no que falo castelán e ademais de compartir opinións persoais, tamén comparto experiencias, reflexións filosóficas, viaxes e tonterías varias. Este canal nace por un proxecto para visibilización da lingua galega nas redes sociais. Deixo vos aquí na caixinha de información. Na caixinha, que ben sona. Pois, información, valga a redundancia, sobre este proxecto, para mirar se estáis interesados en participar. Hai de prazo ata o 28 de abril, así que tedes tempo para decidilo. Bueno, xusto pareceme empezar presentándome. Como xa dicen, sí, son Nuria. Ademais, son unha rapaza de 22 anos de Costa da Morte, en concreto de Vimianzo, que está estudiando na Coruña. Creo que eso xa chega como presentación, porque na medida na que vai dando as miñas opinións persoais, que tendo a contrastar con experiencias, pois xa irete sabendo un pouco máis de min. Para inaugurar este canal, pareceme adecuado empezar falando sobre a lingua. A miña lingua nai é o galego, polo tanto, é a lingua na que máis cómoda me sinto falando e expresando. Non tanto escribindo, pero bueno. Son bilingüe, non podía ser todo o galego. Debo admitir que son unha férrea defensora do galego, pero da súa normalización, non de crear unha peza de museo. E iso é algo que me leva a debates máis a miúdo do que me gustaría. Como digo, a miña lingua nai é o galego, é a lingua que máis cómoda me sinto e a lingua que utilizo sempre que o meu interlocutor me entenda. Ollo, que me entenda, non que sea galego. Creo firmemente que cando dúas persoas se entenden, da igual a lingua que estén falando. A mí non me molesta que os meus interlocutores me falen en castelán, en inglés ou en calquera outra lingua que entenda, que basicamente son esas dúas. Non me parece unha falta de respeto que me falen en castelán, porque eu tampouco vou cambiar a miña lingua. Non vou falar en castelán a unha persoa que sei que me entende perfectamente en galego. Non entendo o sentido. E aquí tamén quero engadir unha cosa que me pasou nunha universidade desta comunidade autónoma. Que xusto antes de que eu empezase a facer unha exposición, o profesor puxose a explicar que efectivamente que hai persoas que falamos noutra lingua porque tamén é oficial. En serio é necesario facer ese tipo de presentación nunha universidade dunha comunidade autónoma con dúas linguas oficiais? En serio? O sea, a min eso é o que me parece unha falta de respeto. A min eso é o que me fai sentir mal. Non entendo. Eso, bueno, isto máis que unha opinión personal vai ser un non entendo, non entendo, non entendo, porque tampouco entendo a maioría da xente que sempre falou galego, se nota que se sinten moitísimo máis cómodos en galego, pero, sin embargo, polo feito de que chegaron a Coruña, non falan galego. En Coruña non sei se é lingua oficial o castelán ou exactamente que pasa. O que máis me molesta é que me traten como se eu fose unha peza de museo. Un día estaba eu en Coruña nun supermercado e de repente preguntei que onde estaba algo. E a señora de repente xirouse cara a min e veume a casi dar un abrazo dicíndome que me encanta que me falen en galego. Pero acto seguido, ela seguiu falando castelán a todas as personas que se cruzaban. Non o entendo. Por que non podemos normalizar? Por que hai que falar castelán? Que pasa? Que no médico en Coruña non entenden o galego? Esas personas non estudiaron o que lles pasa? O que máis rabia me dá se cabe son esas persoas que din defender o galego pero cando chegan a casa, cando se dirixen aos seus amigos ou incluso cando chegan a unha tenda, falen en castelán. Por que? Por que? Sinceramente, digo e creo que as linguas se siguen vivas e pola súa utilización, na medida na que empregues, da igual en que variante, da igual que variante dialectal, non hai un galego mellor que outro, non o creo. Sinceramente, creo que as persoas que se están cargando a lingua non son aquelas que libremente deciden falar outra, senón aquelas que din defendela, pero solo sobre o papel. Despois chegan a casa e educan os seus fillos en castelán e cousas polo estilo. Porque es que senón non lo vai aprender. A ver, sexamos sinceros. O castelán imolo aprender de todas todas. O sea, non teñades medo porque os vosos fillos non falen castelán. Porque esa lingua van a aprender. Sí ou sí. Non teñen outra opción. O galego teñen un poquinho máis difícil. E esa é a miña conclusión final. Creo que as linguas que están vivas son pola súa utilización. Unha lingua morre cando se deixa de utilizar. E para min tamén morrería cando chegase a ser unha peza de museo. E non quero ser unha peza de museo polo simple feito de falar galego. Non quero que a miña lingua se convirta, eso, algo que admirar. Creo que algo do que sentirnos orgullosos é algo que temos que utilizar día a día. Temos, no, que temos a libertad de utilizar día a día. Somos nós os que temos que decidir facelo, nós os que lle temos que dar ese valor. Non temos que querer que outras persoas veñan e valoren, ai, que guai, hablan galego, no. Falo galego porque é a miña lingua, falo galego porque é o que me gusta, e falo galego porque é no que eu me sinto cómoda. Xa está, non quero que nadie me admire por eso, nin me dé máis valor, porque non creo que teña máis valor unha cousa que a outra. Creo que sea algo que se utilice, algo normal, algo do día a día. Creo que as linguas están feitas para ser faladas, non para ser adoradas. Se me escoitaches hasta aquí, encantaríame que te quedases pinchando no botón de suscribirse. Moitísimas gracias por escoitarme.